Era o ano 1997 e Cristian Perlita de Huelva. E hoxe é día 2, non? De marzo do ano 2001. Creo que estamos Celso Díaz, digo ben? Sí, podes falar por micrófono. Sí, señor, do día 2. Moi ben, Celso Díaz, ele mecánico de profesión, mecánico de coches. Depois mandamos un saúdo para o taller, mecánico de coches. Pero el quería que a súa vida mellor fora por outro lado. Ele está contento, pero a mellor sí ou non? Pois sí, se dera o caso, eu estou disposto a meterme polo ramo da música, claro. Ti, a ti gusta a música. Aí está Celso Díaz precisamente traballando. Aquí estaba traballando, isto non é un micro, é unha portátil, parecía un micro, pero non é. Bueno, pero isto é o teu traballo diario. Ti todos os días, aí está precisamente na firma Pelló, na Coruña. Estamos, exactamente. En Perillo, está de En Perillo, exactamente. Ti és, en concreto, mecánico electricista ou levas a parte eléctrica dos coches ou como é? Sí, bueno, eu son que se chama en Peollo, chama un técnico de alta gama, non? O nombre é TAG. TAG. Cuidado. Sona así un pouco raro, pero bueno. Moi ben. Bueno, está ben aclaralo porque cada un no seu punto. Vamos a ver, a min constame porque nunha ocasión tive a fortuna de cruzarme con Celso por un problema de coche e quedou arreglado o tema. Entón, eu dou fe precisamente que como mecánico, ok, chapó, estupendo, maravilloso. Agora, como cantante, a min o que me recomendou a Celso Díaz foron os compañeiros teus. Foron os que liaron toda a historia. Tes que levar a Celso, porque ti non sabes como canta Celso, porque ti non sabes quen é Celso, e depois non teño a sorte de coñecer a Celso. Foron ou non foron? Pois sí. A culpa eles, Sí. Porque ti estás aquí por culpa deles, Sí, iso é certo. Pois dilles algo aos compañeros. Un saludo para todos, bueno, para todos que me conocen, para todos os compañeros do traballo e para toda a xente do lugar. Pois moitas gracias, Celso Díaz, un home que cuida os nosos coches para que a vida nos vaya ben sobre rodas. Vai subir ao escenario, mándalle un saúdo tamén a Vilalba, porque ti és dali de Vilalba, e que non digan despois, que non lle mandamos saúdos. Un saúdo para Villalba e para Goiriz, que foi onde nacín. Estupendo. Para todos eles, unha aperta desde aquí. Pois aí está, un TAG, un mecánico de alta gama de coches. Arriba, por favor, Celso Díaz, que nos vai poñer un ritmo interesante no lugar, insisto, para que isto vaya entrando xa na marcha directa. Celso Díaz. Chiquita linda que vas llena de flores, chiquita linda te quiero enamorar. Es un ángel que pinta de colores, un jardín lleno de flores, una fuente de cristal.